Hai case 50 anos que na Serra da Groba e Argallo non se escoita o ouvido do lobo. Admirado, defendido, odiado, perseguido, fascinador e sempre envolto no misterio, o lobo foi sempre para a humanidade un animal totémico dende os albores da historia, sempre competindo coas poboacións humanas polas súas presas ou arrebatándolle os seus animais domésticos. Unha historia da que nas serras da Groba e Argallo aínda quedan hoxe vestixios da súa existencia. A relación do lobo cos humanos nas terras do suroeste galego remóntanse ás primeiras poboacións humanas que ocuparon as fértiles chairas do río Miño. Hoxe sabemos, para o ámbito da Península Ibérica, evidentemente Galicia incluída, que o ser humano chega aquí fai máis de 1 millón de anos, fai 1.300.000, 1.400.000 anos. Por lo tanto, non hai ningunha razón nin xeográfica, nin xeolóxica ou de outra índole que nos diga que aquí non había ocupacións humanas nesa época, pero a día de hoxe non as coñecemos. Cando empezamos a ter evidencia concreta desa presencia humana? Pois fai 300.000 anos, algo fai entre 300 e 400.000 anos, xa comezamos a ter xacementos dentro do que é a bacía final do río Miño, que chamamos Baixo Miño, zona do Condado, Paradanta, xacementos que podemos datar ben en cronoloxías pois que rondan esos 300, 400.000 anos, que son, aparte de, evidentemente, os máis antigos desta parte da zona do río Miño, son ergo tamén os máis antigos de Galicia coñecidos ata o momento. Fundamentalmente o que queda neste tipo de lugares son os restos das ferramentas de pedra que empregaron estes grupos humanos. É dicir, este tipo de persoas, como logo falaremos, son persoas que tiñan un sistema de vida nómada, non? Polo tanto, necesitaban, como nos na actualidade, necesitaban ferramentas para desenvolver as súas actividades diarias, non? Esas ferramentas ben podían estar feitas en pedra ou ben podían estar feitas en materiais perecedeiros, como a madeira ou os. Estes grupos humanos tiñan certa tendencia a ir aos mesmos sitios, é dicir, aínda que tiñan iso, un comportamento nómada, había lugares na paisaxe que eran de uso recurrente, no? Que iban unha e outra vez, probablemente porque, como por exemplo, nun lugar como esta na que estamos agora, Chan do Cereixo, é un lugar húmido que permite a existencia, aparte de recursos de tipo vegetal, tamén hai a importancia do recurso de tipo animal, é dicir, son zonas húmidas que atraen as bandas, as manadas de herbívoros, e así mesmo eses herbívoros atraen os grupos de carnívoros, entre os que tamén estaríamos os propios humanos. Por lo tanto, co paso do tempo, pensamos que cando estamos a falar do Paleolítico estamos falando de rangos de idade de miles de anos, en 1.000 anos, nun mesmo lugar, puideron pasar múltiples dúcias de xeracións de persoas que foron habitando. Temos datos que nos falan de que eran grupos pequenos. Cando digo grupos pequenos, podemos estar falando de grupos de 25 ou 30 persoas. O sabemos ben porque en algún xacemento, por exemplo, hai o xacemento tan coñecido de la Sima de los Huesos en Atapuerca, a cantidad de individuos que hai aí metidos por causas X, pois é dese tamaño, de 20, 30 persoas. Despois tamén temos o modelo actual dos cazadores-recolectores actuais, que poden ser africanos, da zona de Oceanía ou da Amazonía, que son grupos dese tamaño, é dicir, para un grupo que ten unha economía basada na caza e na recolección, máis grandes, é difícil que se sean sustentar. Fauna, o tipo de animais co que convivían, non son os casos que vemos por aquí de cabalos e vacas. Naquela época, en Europa, en Galicia tamén, tiñamos elefantes, tiñamos hipopótamos, tiñamos rinocerontes, tiñamos grandes depredadores como as hienas ou os leóns, os leopardos, é dicir, fauna que actualmente é propia do continente africano, eran animais habituais en Europa. E con eses animais era cos que se tiñan que relacionar os nosos antepasados, que hai que entendelo dun xeito interesante, que éramos, para decirlo así rapidamente, éramos un bicho raro, é dicir, numéricamente éramos poucos, éramos un animal raro, non era
como por exemplo cando hai un gran grupo de herbívoros, hai miles deles, pois no caso dos humanos non, éramos grupos, como falábamos antes, éramos grupos pequenos e ainda por parte a nosa competencia, os lobos eran a nosa competencia e moitas veces nós seríamos o seu prato, é dicir, en determinados casos acabaríamos sendo depredados por eles, é dicir, compartiríamos un nicho, o mesmo nicho ecolóxico, pero no noso caso estaríamos casi un escalón por debaixo, non? Estaríamos na parte de que tamén poderíamos acabar sendo consumidos por eles. E nese contexto habría unha loita por os mesmos recursos, é dicir, o lobo caza durante o Paleolítico é cando temos constancia da domesticación do primeiro animal, e o primeiro animal domesticado é o lobo. É dicir, pois a partir de que estes humanos pois colleran pois uns pequenos, bueno, pois atoparían algún lobezno o que fora, e a partir de aí cando se domestica, se convirte pois iso no animal que leva máis tempo pegado, non? O sea que despois os animais herbívoros, cando chega o Neolítico e tal, xa o lobo xa levaba sendo o noso compañeiro dende fai moitísimo tempo. De feito en Galicia non se coñece, pero hai uns xacementos que están en Centro Europa no que en cronoloxías de 20 e pico mil anos temos lobos, xa hoita siguen sendo lobos que aparecen enterrados ao lado dos humanos. Cousos do lobo, caborcos do xabarín, eidos solos onde ninguén foi nin a dir. O lobo, os ollos o lombo do lobo, baixa o lobo polo ollo do bosco, movendo nas flairas dos teixos, ruxindo na folla dos carreiros, en busca de vagoada máis sola e máis medosa. Rastrexa, párase e venta, finca a pouta, ergue a testa e oula cara ao ceo, con toda a sombra da noite na boca. As características físicas dun ecosistema conforman o biotopo. O dominio montañoso galego da desembocadura do río Miño está dominado polas serras da Groba e Argallo. Entre ambas serras sitúase o Val do Rosal, originado pola acción erosiva do río Tamuxe. A litoloxía e o clima son os principais factores físicos que condicionan estes ecosistemas. A finais do Paleozoico, hai uns 240 millóns de anos, orixinouse a cadea varisca. Un oróxeno caracterizado por intensos procesos de deformación, metamorfismo e plutonismo en cuxa zona máis interna atópanse as serras da Groba e Argallo. A extensión norte-sur, paralelas estruturas variscas destas rochas metamórficas, determinan o relevo desta zona do suroeste galego. Esta banda esquistosa presenta xacementos de interés económico que deron lugar a explotacións mineiras galaico-romanas das que se extraía estaño, wolframio ou ouro. O relevo do borde litoral atlántico de Galicia é o resultado dunha secuencia de procesos xeomorfolóxicos, principalmente gravitacionais debidos ás fortes pendentes, a acción erosiva dos ríos e a acción do mar e do vento. Os dous grandes acontecementos tectónicos que afectaron o bordo litoral atlántico de Galicia foron a apertura do Océano Atlántico hai uns 200 millóns de anos e o levantamento da cordilleira Cantabro-Pirenaica. Na evolución do relevo poden identificarse dúas grandes etapas. Durante o Mesozoico, período comprendido entre os 250 e os 65 millóns de anos, a costa situábase no interior da cordilleira varisca. Baixo a influencia dun clima húmido, o mar acadaba un nivel superior ao actual. A erosión orixinaba o que se coñece como a superficie fundamental de Galicia, áreas que se amosan coloreadas de vermello. Posteriormente, no Xurásico, comezou a apertura do Océano Atlántico. Esta apertura orixinou unha serie de fallas que crearon unha rede de drenaxe hacia o Atlántico, esbozando o trazado xeral das Rías Baixas e a línea entre Cabo Silleiro e a Guarda. As fortes pendentes no bordo occidental orixinan cursos de auga de carácter torrencial que presentan coluvións nas súas desembocaduras. É o caso dos ríos de Mougás e Pedornas. Hai 2,6 millóns de anos, no Cuaternario,
produciuse un cambio radical do clima sucedéndose etapas glaciares frías e húmidas con etapas interglaciares de clima máis temperado. Na última etapa glaciar, hai 30.000 anos, o nivel do mar descendeu 120 metros. En Oia podemos atopar unha praia colgada fósil, testemunha dun nivel máis elevado do mar no pasado. A biocenose dun ecosistema é a comunidade de seres vivos que habitan nel. As serras da Groba e Argallo albergan os ecosistemas profundamente modificados pola man do home, a través de miles de anos de relación co medio. A análise polínica realizada en sedimentos da costa galega poñen de manifesto a ausencia de polen arbóreo e a presencia de gramíneas e ericáceas no pasado. Esta vexetación favoreceu o desenvolvemento de ungulados e a actividade gandeira de animais ceibes no monte. Sen embargo, a usurpación do monte e a paulatina perda da gandería xurdiu coa desaparición das parroquias e a aparición dos concellos en 1941, cando o franquismo quiso botar por terra a conciencia de colectividade. Todo. Nós tamén temos unhas fincas, que dixan estes, que temos unhas fincas que eran rejadías de aquí, agora quedamos sin rejadar nada. É unha finca que ainda é de 10 ferrados de sembradura. É lá, de 10 ferrados de sembradura. Non podemos rejar nada. Nadita. E así quedamos sin aguas, que quedamos sin monte, e quedamos sin todo. E sin ovellas, que nós tiñamos un milhares delas, e tivémolas que vender todas. Porque non as fixeron vender, porque non tiñamos onde as meter. Pinos, así de alrededor dos pueblos, pinos, que o entamento, cada pino, buenísimo. Pero despois a outra repoblación, pois eu non sei, debeu a ser alá polo, eu non sei, pero polo ano 40 e picos ou así. Debo, pero non son seguro. Sei que o ano 55 xa empecé a plantar pinos aí onde fai o curro da Valga, pero xa plantaban todo para arriba, todo ese monte de Maugás, estaba Baiona, estaba Baíña, Varedo, todo por aí xa estaba plantado, xa andoveran aquí pola parte esta deste monte tamén daqui de Torroña. Iso debeu ser aí xa este para acá, porque había cabras, acabaron coa cabra, coa ovella, xa empezaron por termos que ir coas cabras para o monte, porque non podían ir aos pinos, porque tal, porque cual, os guardias forestales, que empezou a ver os guardias, pero o coello dice que cando fora da guerra, claro, nos anos da guerra, non puderon cazalo. Fixos unha invasión, había moito coello. Entón os coellos, despois, cando plantaban os pinos, os cabróns, que eran cabróns, porque non o comían, cortaban a cabeza. Plantaban os pinos, daban por día, e o outro día aparecía a cabeza cortada no buraco. Empezaron aí, onde está aí agora a caseta de Vigilancia, aí na Madanela, empezaron, porque lle mandaron peste, puñanlle trubiscos, desas ervas que lle chaman trubisco, puñanlle para que non lle comeran os pinos. Non nos comían, cortaban a cabeza. E me cago en Dios. Ao pouco tempo, xa empezaron a aparecer a morriña esa da... Mixomatoses. Mixomatoses. Veña, por aí, por unhas zonas, tal. Pero ainda foi pasando. Pero despois, o ano 61, empecé a cazar. E resulta que aí houbera un incendio aí, na Valga, aí onde está o poste de televisión. Desde aquel rato da cá, ardeu tudo pola carretera hasta San Xián. Fixeran un muro despois, todo para non deixar entrar os animales e tal. E era un sitio de moita caza. Eran aí pinos, acolitos, o demo, foron un lume moi grande, dos máis grandes daquela. Agora hai os máis grandes. E resulta que aí había xa poucos coellos, coa repoblación o coello debaixo, porque o coello quere sol. Pois aí fixos un inzo de coellos ao arder o monte. Había que comer, aquilo parían todo o ano. Había coellos, Dios mío querido, 62, 63, 64. Iso era un enxame de coellos desde a costa. Desde aí de Oia a San Xián, mellor ibas cazar, e vías 40 ou 50 coellos. Matabas ao mellor 20, 10, 12, así un. E
E moi ben, pero empezaron a repoblar de novo. E os cabróns íbamos cazar, a mellor vamos a poner no jueves, íbamos a cazar e andaban a traballar, plantando pinos. E no domingo, cando volvíamos, estaban os buracos, tiñan 2 pinos, e estaba a cabeza por un lado, a cabeza por outro, pinos así. Moi ben, aquel ano non tuvo duda. O ano así... As serras da Groba e Argallo dan a Cubillo unhas 963 especies vegetais, das que 18 son endémicas, polo que a comunidade de produtores primarios é moi diversa. Dentro das especies faunísticas destaca o grupo das aves, das que se chegaron a identificar unhas 226 especies, 170 delas protegidas pola lei. Aproximadamente 70 especies das aves descritas atopáronse de paso, polo que esta rexión constitúe unha referencia importante nas súas rutas migratorias, especialmente para aves acuáticas, pois estas serras atópanse limitadas ao norte polo esteiro do río Miñor, ao sur polo esteiro do río Miño e ao oeste polo cabo Silleiro, un accidente xeográfico de referencia para moitas aves no seu tránsito dende o norte de Europa hacia latitudes máis meridionais. O grupo faunístico que segue o das aves en importancia numérica son os mamíferos, dos que se describiron 38 especies, 5 delas protegidas pola lei, como o gato montés, a lontra, o bisón europeo, o furón ou o armiño. A herpetofauna, é dicir, o grupo de anfibios e réptiles, está representado por 28 especies, das que 20 delas están protegidas. A Groba alberga ecosistemas únicos como as turbeiras, que se desenvolven en zonas pouco permeables. Escurecen os penegos, baixa sombra do ceo aniárseme no peito. Inorde, un tras outro, foron morrendo os meus soños e quedei solo de todo. Estou solo como un lobo, oulando cara a noite. Angustia de morte, arelantas de louco. Ista dor, ista dor, ista dor miña. Berro caído nun couso. A dor, alúmame todo e ollo a morte no fondo. Nos gravados rupestres da Serra da Groba e Argallo aparecen representados en numerosas ocasións animais que vivían en estreita relación coas poboacións humanas. En numerosos complexos rupestres represéntanse cánidos con connotacións máxicas e rituais. Podemos decir que a antigüidade destos gravados estamos a falar de 4.000 anos atrás. É dicir, en un momento no que a sedentarización do ser humano aquí no noroeste se consolida e coincide tamén coa primeira aparición da metalurxia do cobre e estamos aí. 4.000 anos podemos falar de antigüedade de xeito xeral. Estes gravados teñen unha clara intencionalidade de contestar as preguntas que o home sempre se fixo e nos seguimos facendo. E é que hai cousas que non son explicables racionalmente e recurrimos a outro tipo de explicacións, que é onde está a orixe da religión, en realidade. O sea, isto que estamos a ver constituye un elemento que está na orixe da religión. Hai que ter en conta tamén que estas comunidades están moi condicionadas polo medio, pola relación que teñen con ese medio, pola climatoloxía. Para nós un eclipse de sol ahora sabemos perfectamente por que se produce, ou temos moi claro o ciclo das estacións. E non nos condiciona, pero a eles sí, o ciclo das estacións se iba a condicionar pois desde a colleita, o tratamento e os ciclos de reproducción dos animais, etc. Entonces, digamos que en estos gravados o que se intenta é dirixir unha mensaxe aos espíritus que controlan eso que eles non saben quen o controla para que as cousas vayan mellor.
A representación destes animais cuadrúpedos responde a dous modelos básicos según a zona xeográfica. Nas superficies do litoral de Olla, o corpo dos animais representouse de xeito máis esquemático, empregando unha soa liña coincidindo con outros gravados do suroeste de Galicia e noroeste de Portugal, o que apunta a posibles contactos co mundo da arte esquemática peninsular. Mentres tanto, nas figuras da zona alta aparecen animais representados con dúas ou máis liñas. Podemos pensar que, e sabemos, que coinciden no tempo, non? Pero tamén temos que ter en conta unha cousa, que estas sociedades non eran estáticas, a xente sempre se estuvo movendo. E nos estamos nun punto no suroeste galaico en que temos unha relación, e sempre a na prehistoria tamén, con todo o que é hoxe Portugal. E sabemos que nesta parte de Portugal, pois, ou nas partes máis ao sur da Península Ibérica, hai unha forte presencia deste estilo esquemático. É posible que, dado onde estamos, como un sitio de fronteira, pois a coincidencia contactos de comunidades do norte e do sur, pois deu orixe a unha nova escola ou unha forma de representar máis esquemática. As representacións de cabalos toman relevancia na arte rupestre ao sur da ría de Vigo, en contraposición con outras zonas de Galicia onde predominan os cérvidos. Creo que seguramente a abundancia de representacións de un animal ou de outro, porque sí que é certo que os cervos están presentes, quizáis en bastante menor número, pero siguen estando presentes. Probablemente porque, evidentemente, o cabalo nesa época pois é un animal que ten unha presencia muitísimo máis elevada, e probablemente tamén porque como recurso alcanzou máis importancia. Onde estamos ahora na Serra da Groba, si aceptamos que temos representacións de animais, a parte do cabalo, que o cabalo sigue existindo, o cabalo incluso ten unha importancia nesta zona, incluso mantén unha certa importancia na época romana, cando os romanos falan de certos cabalos galaicos e do oeste da Península Ibérica, de las yeguas fecundadas por el viento, etc. Vemos que o cabalo se mantén, porque na Idade Media os monxes do mosteiro de Olla o explotan na Serra da Groba. Podemos ver que elementos que podemos interpretar como cánidos ou raposos ou algún tipo deste elemento. O lobo desapareceu, pero, sin embargo, o raposo é algo que todavía é moi común. Podemos ver, sin embargo, outras especies que desapareceron, quizáis por sobreexplotación económica, como é o caso do cervo, que non temos noticias de cervo aquí, pero desde fai moitísimos séculos xa. Sí que evidentemente, a pesar de que a Serra da Groba, digamos, xeolóxicamente mantén unha dinámica todavía facilmente observable e que non cambiou moito, sí que paisaxísticamente a nivel vegetación e a nivel fauna debeu de ter tamén un cambio importante. Mentres que na súa época de cazador no Paleolítico o home aprendeu as técnicas de caza dos lobos, a partir do Neolítico as relacións da humanidade co lobo foron difíciles e conflictivas. Admirado e odiado, respetado e tamén temido, o lobo non é só un animal, é tamén un mito, unha lenda viva, un símbolo asociado a múltiples manifestacións socioculturais. O lobo constitúe un elemento clave ao redor do que se artellan múltiples lendas, fábulas, crenzas, supersticións de todo tipo nos povos de todo o hemisferio norte, coincidindo coa súa área de distribución. O respeto hacia este animal foise transformando en hostilidade co paso do tempo e especialmente durante a Idade Media, cando as crenzas religiosas identificaban os cordeiros coas almas mentres que os lobos encarnaban o mesmísimo diaño.
Aínda hoxe podemos atopar representacións de lobos nos edificios relixiosos do románico, como na Colexiata de Bayona, que data do século XII ou XIV. Nas gárgolas que soportan o teito podemos atopar varias figuras zoomórficas, entre as que claramente está o lobo. Moitos escudos heráldicos de arredor do século XVII representan o lobo como unha simboloxía profunda. O lobo rampante é sinónimo de esforzo, dedicación e ambición. No Baixo Miño atopámolo representado na fortaleza de San Lourenzo en Goián. No veciño concello de Nigrán atopamos representada unha cabeza de lobo arrincada e linguada. A presencia do lobo deixou tamén a súa pegada na toponimia. Lugares como Lobeira, Cova da Loba, Onde bebe o lobo, Campo do Lobo, Regueira do Lobo ou Outeiro do Lobo espállanse pola nosa xeografía. Mora o lobo no fedo, na lamela longa, nos prados do noval, súa comba da pena, na poxa da lomba. Nos eidos máis pechos e calados, onde ninguén o oxa. Neva no chao do Toxedo e nos carboeiros, andan os lobos xagueiros polas virtas do Xestedo. Da necesidade de controlar os ataques dos lobos e protexer o seu gando do superpredador, abriuse unha guerra sen cuartel contra o lobo. Unha guerra a morte na que a través dos séculos empregáronse todo tipo de artimañas, trampas, venenos e cacerías, co único fin de lograr o seu exterminio. Os máis vellos destas terras lembran os últimos 11 lobos na Serra da Aroba. Un a un foron exterminados. O primeiro avistamento do lobo que se recorda foi alá polo ano 1950. Fora o día que fóramos, eu máis miña nai, fóramos en busca dunha vaca e foi cando o vimos que non sabíamos que animal era. Sería unha raposa ou sería un can, non sei que lle dixo. E de non, nin era can, nin era raposa. Era un bicho que eu nunca vin, dixo. E como veía. Entón ela empezou a explicar todo o que faía o lobo e dixo, Dios, queira Dios non sea un lobo. Durante uns anos foi aparecendo gando devorado, cabras, potros. A que resultou ser unha parella de lobos criou aquel ano 5 cachorros conformando unha unidade familiar de 7 exemplares. Primeiro matouse o progenitor macho, o que aparece nesta imaxe, abatido por Indalecio Manuel na Portela. A femia resistiuse ao seu exterminio. Adoitaba esconderse nos canos de debaixo da carretera. Ali pasaba desapercibida, ata que deron con ela e tamén foi abatida. Deulle por asixar por baixo nunha tubería desas e estaba o tipo de baixo. Non me acordo se o matou. Iso non me acordo. Se o matou, se o picou. E logo o mataron a cama acá, aí cerca do curro por aí. Despois desta manda familiar, nos seguintes anos aínda se cazaron 3 lobos máis, posiblemente lobos solitarios que procedían doutras áreas xeográficas próximas como a Serra do Suído. O último lobo cazouse en 1982. Cando se vía, ao mellor algún que o vía pasar de circular para arriba ou para baixo ou andaban na bala, pois daquela, claro, a xente andaba moito cos animales no monte e víano, ao mellor viña un a cabalo ou tal aos pueblos, avisábase como podía, porque claro, daquela non había teléfono, non había nada. Nas cacerías do lobo participaba todo o pobo, ás veces creando situacións de verdadeiro risco para os participantes. Polo medio da xente, un dun lado e outro da lá, outro daqui, a xente zahouse con ele, tiraban, meteron unha resta de tiros. Aquilo víanse salir o fumado, un tilla espetín, pero miraba longe. E miraba e vin, escontra o lobo, pero a mitad dele lle batían, puñanse nerviosos, a xente a orden. Pero algo friron, doérase, tal, e andaba un Ida Vive, aí de Mavia a cabalo, tiña un cabaliño pequeno, deses cabaliños do monte, pequeno,
e aquilo era unha lanza, pois. Arranca co lobo, do tiroteo e todo, pero pasou un teatro a tiros así do lado. E o tipo seguiu, veio un campo que hai aí, e o outro co cabaliño, veña, claro, o tipo iba doído, porque tanto tiro folle, porque iso é moi durísimo, iso é unha piel que é unha suela, iso é unha piel como esta mesa, e atajouio, co cabalo, levou de volta, abarreos e tal, e outros que estaban cerca, acabaron de matar. Outras veces usábanse trampas para a caza do lobo. Entre estas trampas destacan as construcións megalíticas coñecidas como fosos de lobo, que proliferaron no noroeste da Península Ibérica. Serra da Groba, no lugar coñecido como a Boca da Groba, aínda se poden atopar os restos do foxo Pedriño. Unha estrutura nun lamentable estado de conservación que consta de dúas paredes de pedra en forma de V. A parede norte, de 890 metros de longo, e a parede sur, de 310 metros de longo, que conversen nun foso hoxe arrasado por unha pista forestal. Na cacería, na que participaba todo o pobo, os homes dispúñase de tal xeito que o lobo era conducido ao profundo foxo onde se lle daba morte ou se capturaba vivo para expoñelo polas vilas como símbolo de poder do home sobre a natureza. Erfulábanos, e o lobo tirábano logo, tiñan as pieles por aí. Estaba en algún lugar no Estaborreira, ali onde está aquela tienda, o bar aquel Rocha, que era onde feían as festas ali, e estuveran ali colgado nun alcace, ainda hai alcace. Exemplos ben conservados destes elementos patrimoniais podemos atopalos na comunidade veciña de Zamora, en Lubián. Nesta vila atópase o Cortello do Lobo, moi ben conservado e restaurado. Oxalá as nosas autoridades locais sigan o mesmo exemplo e recuperen os nosos foxos de lobos, elementos claves como testemunhas arqueolóxicas da nosa historia. A pesar do seu valor natural e cultural, o lobo foi perseguido e exterminado conducindo a súa extinción neste territorio. Pero a escala máis pequeña, a escala de alimañero, de dueño de coto, a escala máis modesta, a escala de ir destruyendo pouco a pouco la fauna, de una manera sorda, solapada, triste. Yo diría que barrio bajera. Se escribe también la grande y pequeña historia de la agonía del mundo. Teso de Pinza, onde eu iba, na máis por ir e estar ali. Fonte de Pinza, borraquiña na que eu bebía, posto de cóbados a auga do lobo. A persecución do lobo levou a especie case á súa extinción. Aínda que a entrada en vigor da Lei de Caza en 1970 freou o exterminio sistemático do lobo en Galicia, en 1974 a morte dunha nena en Ourense atribuída aos lobos recrudeceu a súa persecución, diminuindo en gran medida as súas poboacións. Algúns investigadores, sen embargo, apuntan na actualidade a unha recuperación das poboacións de lobos. Nos últimos anos, ao longo de quizá 15-20 anos, que cando se ten información máis ou menos rigorosa, máis ou menos precisa, pois os resultados son que hai un lixeiro crecemento da poboación, que poden rondar entre un 10, un 15% de incremento poboacional. Mais alá diso hai quizá tamén unha recuperación de territorios, estou falando a nivel galego, non? No contexto ibérico, que esta é unha poboación que se pode considerar como homoxénea, por así decirlo, hai tamén unha recuperación da poboación e hai unha expansión territorial cara ao leste e cara a zonas máis meridionais, cara ao sur, non? De todas formas é unha expansión xeográfica e numérica moi limitada e condicionada por problemas que envolven un pouco a xestión e a propia conservación da especie en relación co ser humano. Hai un abandono moi importante do rural, hai un deterioro demográfico moi agudo, hai desaparición, por así decirlo, física do poboamento humano. Iso implica tamén un abandono do territorio, a recuperación da poboación de especies silvestres que poden ser tamén
alimento presa natural do lobo, estamos falando de corzos, de cervos, de xabaríns. Iso implica, pois, evidentemente, pois, unha situación máis favorable tanto para a reproducción como a propia supervivencia do lobo. Elaborouse un censo en torno aos anos 2014-2015 para todo o Estado español. En Galicia tamén, pois, se fixo no 2014 e no 2015, e o resultado no contexto global da poboación de lobo ibérico no Estado español foi de pouco menos de 300 grupos reproductores, dos cales 90 estarían en Galicia e nas comarcas limítrofes de Asturias, León, Zamora e Portugal. Para Galicia, pois, por así decirlo, un nivel de ocupación do territorio próximo a un 90, un 95%, 90%, por así decirlo, de toda Galicia, porque a abundancia de corzo, cervo, xabarín é moi baixa, non se chega a ver poboacións abundantes destas especies, co cal, ademais, hai abundancia, por así decirlo, de gando bravo, de vacún, de equino, e entón, ademais, existe unha tradición por parte destes lobos a depredar poldros, xatos. Entonces, os danos que produce o lobo na gandería, pois, son o principal conflicto. Básicamente, eso engádese a propia carga cultural negativa que en algunhas zonas, pois, ten o lobo nas comunidades humanas, non? Pero os danos que produce na gandería, que en algúns casos poden ser importantes, significativos e condicionar a economía de algunhas persoas do rural, pois é o principal motivo de que haxe unha persecución ao lobo. É variado desde batidas non autorizadas que se celebran aproveitando outro tipo de batidas, basicamente as batidas a porco bravo, ou cacerías ao corzo, pero depois tamén existen outro tipo de formas de matar lobos, que son a colocación de lazos. A colocación de lazos basicamente persigue tamén regular a poboación de porco bravo, pero neses lazos, como comparten hábitat, tamén caen os lobos. Por outro lado están os venenos de todo tipo de sustancias. A estricnina é a sustancia quizá máis potente, que garantiza, pois, unha morte en pouco tempo, é moi dolorosa, pero depois hai outro tipo de sustancias, de venenos, de tóxicos que se utilizan, pois, desde molusquicidas para os caracóis, ou etc., que tamén se utilizan, pois, para envenenar, colocar cebos envenenados no monte directamente ali onde existe constancia de que hai presencia do lobo, non? Evidentemente, o incremento de infraestructuras de comunicación dá lugar a que exista cada vez máis mortes por atropelamento. Efectivamente, pois agora hai unha fracción, por así decirlo, da sociedade que reclama a protección do lobo, pero hai outra fracción da sociedade que quizá está máis resentida no momento actual polas circunstancias adversas que envolven o momento actual que vive o mundo rural, e entonces hai un enfrentamento. Desde logo, eu personalmente non teño ningunha visión favorable a unha protección estricta por parte do lobo. Sei que onde reside o principal inconveniente ou ameaza para a conservación do lobo non é no control legal, na autorización de batidas, senón na persecución furtiva e ilegal, non? É aí onde se encontra o 95 ou 99% das mortes do lobo causadas a conciencia por parte do ser humano, non nas batidas autorizadas. E esas mortes moitas veces se producen en contextos moi dolorosos, en situacións moi dramáticas. Tratar de evolucionar, crear un escenario máis favorable para a conservación do lobo, incluso máis favorable desde o punto de vista do control poblacional, é moi complicado e moi difícil mentre non se resolva o conflicto de raíz, que é o enfrontamento con connotacións de polarización urbana, rural. E todo iso vai moito máis alá do que é a conservación do lobo.
envolve ou se ve involucrado conceptos de relación e de entendimento entre a vertente urbana e a concepción rural do mundo que compartimos, non? Entón, nese sentido, eu creo que hai que, sobre todo, ser máis prudente e procurar establecer puntos de encontro e de convivencia e, sobre todo, tratar de resolver os conflitos que genera o lobo na propia gandería. Para iso hai que reforzar as liñas de compensación de danos, de prevención dos danos e, sobre todo, de atención ao mundo rural que se ve interpelado polo lobo, non? É moi cómodo sentirse desde unha posición non afectada directamente, sobre todo económicamente por parte do lobo e emocionalmente. A todo mundo lle doe que lle maten os poldros, por exemplo. É moi cómodo creer que o lobo non vai deixar de matar, e o lobo non sabe outra cosa máis que matar para sobrevivir. Existen abundantes datos que demostran que é posible a convivencia do lobo co home, e mesmo ali onde existe, o lobo constitúe un importante recurso para potenciar o ecoturismo. Que algunos sectores se reiteren y repitan continuamente de que la coexistencia entre el lobo y la ganadería no es posible, bueno, pues desde mi punto de vista sí que es posible. El turismo lobero bien planteado puede generar, siempre que tenga conocimiento, siempre que se divulgue la verdadera realidad del lobo, siempre que aporte, pues eso, conocimiento, puede mejorar la percepción del lobo dentro de los participantes en esas actividades. Y luego, muy importante, y eso lo hemos demostrado en Villar de Ciervos, la localidad de referencia donde hay turismo lobero desde hace 20 años, los habitantes tienen mejor percepción respecto al lobo que los habitantes de Tábara, que es una localidad cercana dentro de la Culebra, pero que no tiene turismo lobero. A desaparición do lobo na Serra de Agroveargallo é a consecuencia dunha alteración profunda do seu ecosistema e da desaparición do seu hábitat, especialmente pola acción dos lumes, a caza descontrolada e furtiva mediante lazos, cepos e venenos e a transformación dos espazos naturais en explotacións gandeiras. A proliferación de todo tipo de infraestructuras como as autoestradas fragmentan o territorio e dificultan a mobilidade das poboacións naturais. A conservación do noso entorno natural é tarefa de todos, e cando sexamos testemunhas dun acto delictivo, é a nosa obriga contactar co SEPRONA, o Servicio de Protección da Natureza da Garda Civil, quen se encarga de controlar todo tipo de delitos relacionados co medio ambiente. Os indudables valores xeolóxicos, florísticos, faunísticos, ecolóxicos e etnográficos das serras de Agroveargallo deberían contribuir definitivamente á sostibilidade do territorio, tendo que ser preservados por algunha figura de protección. Sen embargo, hoxe estas terras e os seus valores están ameazados por actuacións que poderán alteralos de xeito irreversible. Os incendios forestais devastan estes montes ano tras ano. A cuberta vegetal é eliminada e a erosión arrastra o solo que tardou millóns de anos en formarse, perdéndose así un recurso irrecuperable e favorecendo a desertificación. O auxe da actividade vinícola favorecida por un clima idóneo fai que moitas explotacións privadas ocupen terreos públicos en réxime de aluguer, explotacións que se caracterizan por unha importante perda de biodiversidade e uso intensivo de produtos agroquímicos. A gandería extensiva desplaza as poboacións naturais. Proxectos de campos de golf ou proxectos de parques eólicos ameazan estes espazos que deberían ser protexidos para o ben común e as xeracións vindeiras. Oxalá as novas xeracións sepan recoñecer o valor do seu entorno e impulsen a súa conservación e uso sostible dos seus recursos.